sí, sí, sobra. Sí. ¿Dónde está? Muy bien. Vamos, sí. Pasa siempre. Pero en pandemia, como sí. Decir así. No puedes abrir una ventana, que todo. Sí. Vamos. Sí. Poco tiempo y. 5 segundos. Referente a las infraestructuras sanitarias en la ciudad de Lugo, bueno, saben que los últimos años especialmente la Xunta de Galicia ven haciendo un esfuerzo muy importante en esta materia. El hospital de referencia Ulo es el mejor ejemplo, pero también está ahí la reforma del Centro de Salud de Milagrosa, que está ahora mismo proyecto de supervisión, investimento de más de 3 millones de euros para licitarlo inmediatamente. O Centro Integral de Saúde, que está funcionando xa en unos meses no barrio da Residencia, e que é parte dese investimento moi grande que se fixo neste barrio, 30 millóns de euros, e queda pendiente, e ademais é urgente a súa execución, levamos moitos anos esperando, a Centro de Saúde no barrio do Sagrado Corazón. Bueno, por fin, despois de moitas conversas que se alongaron no tempo, no, creo que máis meses dos convintes, dado a urxencia de dispoñer desta infraestructura, había un acordo entre o Concello de Lugo e a banca para que o Concello de Lugo pase a ser propietario desa parcela e que lle poida facer a Xunta de Galicia a cesión correspondiente. É certo, supoño que o alcaldesa o contaría na rol de prensa, que había un ofrecimiento de cesión da totalidade da parcela e o que lle fixen saber a alcaldesa é que nos necesitamos a superficie para poder facer o centro de saúde. Por lo tanto, o que pedimos é esa segregación e, ademais, necesitamos que se faga canto antes para canto antes poder executar esa infraestructura sin perxuicio de que, máis adiante, eses terreos que quedarían restantes da parcela, que sería a maior parte da parcela, en propiedade do Concello de Lugo, pois ir plantexando novas actuacións, pero necesitamos esa segregación canto antes para poder empezar a facer o centro de saúde. Ademais, será necesario facer alguna demolición e, polo tanto, o tempo corre e apremia. Falamos tamén da execución de vivenda pública respecto a permuta que plantexamos o Concello en referencia á parcela do Castiñeiro. Bueno, levamos facendo tamén, igual que infraestructuras sanitarias, un esforzo importante na Xunta de Galicia en materia de vivenda pública en Lugo. Recordar as 96 vivendas na tinería, 26 millóns de euros. Está en tramitación, o proxecto para 146 novas vivendas na Avenida Paulo Fabio Máximo, 21 millóns de euros en garabolos, e queremos seguir facendo vivendas, e, polo tanto, saben que estaba pendiente de pechar esa permuta por outros terreos respecto da parcela do Castiñeiro. Bueno, isto está prácticamente pechado, que queremos formalizarlo canto antes co Concello para poder empezar a poder construir vivenda pública tamén nestas novas ubicacións alternativas ás que se iban facer no Castiñeiro, que eran iminentes no momento en que se decidiu este cambio. Por lo tanto, que lle pedimos ao Concello, que lle pedimos a alcaldesa que canto antes nos formalicen a aceptación desas opcións que lle sinalou a Xunta de Galicia en outras parcelas para canto antes poder empezar as obras de todos os trámites para poder facer execucións das obras. A residencia FAO, bueno, saben que onte o Concello concedeu licencia de primeira ocupación, polo tanto, é algo para celebrar, e empezaremos rapidamente todas as operacións necesarias para que canto antes poida funcionar esas 120 prazas públicas aquí en residencia na cidade de Lugo, igual que só empezaron a facer hai uns días na residencia, que foi a primeira en poñerse en funcionamento, construída pola FAO na cidade de Santiago. Isto hai que engadirlle pois, os esforzos importantes que estamos facendo, casi 9 millóns de euros nas adaptacións que coñecen nas residencias de maiores das Gándaras e da Milagrosa para adaptálas ao novo modelo residencial. Falamos tamén do auditorio, bueno, trasladei ao alcaldeso que xa fixemos outras veces, a necesidade de poñelo en marcha canto antes, que o Concello poña en marcha a xestión, que o que lle corresponde dunha obra executada pola Xunta de Galicia, entregada hai tempo xa, recepcionada polo Concello, e lle manifestei o meu compromiso de participar, colaborar activamente na programación cultural, que unha vez que empecen a xestionarlo, se empece a facer neste auditorio. Falamos tamén, efectivamente, da Ronda Leste, que seguro que foi un tema que tocou, ou trasladoume
o interese do Concello por non renunciar á execución desta infraestructura, isto xa se manifestara. Recorden que o compromiso que se reflexou nunha consignación de 5 millóns de euros nos orzamentos deste ano viña tamén de reunións anteriores que mantivemos coa anterior alcaldesa, ela estaba presente acompañándoa. Bueno, coñecen todo o iter que levou esta infraestructura e a situación actual que deriva do convencemento, do meu convencemento persoal de que unha infraestructura de tantísima importancia e trascendencia para a cidade de Lugo, de tantísima cuantía económica, falamos ao redor de 20 millóns de euros, debe facerse, ou polo menos hai que intentar facelo, con máximo consenso posible, con máximo consenso cidadán, con máximo consenso das administracións, empezando polo Concello de Lugo, e foi o que lle trasladei á alcaldesa, insisto, ela nos remarcou o interese do Concello porque esta ronda se faga, e polo tanto que acordamos é que antes de final de ano se realice unha nova evaluación de impacto ambiental para conseguir, a ver se esta vez conseguimos, un trazado que suscite o máximo consenso, manténdose os compromisos de execución e, por tanto, tamén compromisos orzamentarios da Xunta de Galicia para executar a Ronda Leste.